Boas tardes, grazas por vir un luns máis. Un luns que queremos anunciarvos que dende Podemos Galicia impulsaremos que no Parlamento Galego se cree unha comisión de investigación sobre os tentáculos da trama Gürtel en Galicia. Como sabedes, o pasado martes, o empresario Francisco Correa, líder das empresas da trama Gürtel, pois na comisión de investigación que está dándose, bueno, que sabedes que se está levando a cabo no Congreso dos Diputados e despois hai outra parte de financiación legal que se está facendo no Senado, actualmente están comparecendo e o líder, este líder das empresas da trama Gürtel pois actualmente se atopa no cárcere de Valdemoro e ratificou na súa declaración a semana pasada na Comisión do Congreso que a Gürtel traballou co PP galego, co PP de Galicia. Estas declaracións non son non só foron unha nova confirmación de que a trama tamén estaba instaurada en Galicia, tal e como denunciamos co Tramabús, como xa aseveraba na mesma comisión o inspector xefe na Unidade de Delitos Económicos e Fiscal, a UDEF, e responsable policial do caso, Manuel Morocho, que ademais sinalou que indiciariamente M. Rajoy estaba entre os que recibiron ingresos procedentes da Caixa B do PP, tal e como reflicten os papéis de Bárcenas, e suliñou que as principais áreas de influencia da trama estaban en Madrid, Valencia e Galicia, tal e como defendemos tanto dende Podemos como dende Podemos Galicia. Na mesma liña, o secretario de organización do Partido Popular, Pablo Crespo, dixo recentemente que dispón de información sensible da Caixa B do PP galego, algo bastante verosímil se temos en conta que era ni máis ni menos que o secretario de organización do PP de Galicia, e que deixou perlas como que nun ano electoral facilmente entraban no Partido Popular galego máis de 2 millóns de euros en diñeiro B. E sinalar tamén que M. Rajoy, na súa comparecencia na Comisión de Investigación do Congreso, non negou que Álvaro Pérez o Bigotes lle enviase unha carta en nome de Orans Market reclamándolle as débedas do PP galego coa trama. Nos anos 80, o Partido Popular de Galicia xa se veu de cheo nunha trama de corrupción de financiación ilegal que é desgraciadamente famosa para todas, o chamado caso Naseiro. Nos 90 e principios do 2000 a Gürtel, e a saber agora en que andarán metidos, aínda que queren amosar esa imaxen de pulcritud e que a corrupción é cousa de Valencia e de Madrid. De feito, a semana pasada no pleno se fartaron de nomear a Valencia, pois lle dixemos tamén que eles teñen moito que ver con Valencia e con todo o que está pasando en Valencia. E a realidade é que o Partido Popular de Galicia construiu a súa maioría absoluta na nosa terra, en Galicia, sobre os cimentos da corrupción, a mordida e o tráfico de influencias, o que lle permitiu construir unha rede caciquil da que se segue beneficiando e concorrer dopado electoralmente a todos os procesos electorais autonómicos. Por iso, a nós nos parece bastante pouco ético cada vez que falan das súas maiorías absolutas, sabendo que, repetimos, concurriron dopados por financiación ou presuntamente por financiación ilegal, mellor dito, os xuíces terán que dictaminar que o que pasou realmente, pero, dende logo, nós políticamente sí que queremos saber toda a verdade e que se aclaren todas estas cuestións en aras da transparencia e da rexeneración democrática. Non queremos abrir un proceso xudicial, non somos políticos e políticas, non somos xuíces. Ademais que, por unha banda, xa está aberto, xa se está efectuando, co cal eso xa ten que escurrir, ten que transcurrir no seu trámite xudicial de xeito independente, e que, por outro, o Partido Popular, que a forza de estar neles, atopa sempre a maneira de prescindir ou anular probas, como xa vimos co caso Bendex, tamén moi coñecido aquí en Galicia. Queremos que a sociedade galega coñeza o teu último hilillo de plastilina da Gürtel en Galicia, para que o doping electoral co que o PP concorre á selección sexa coñecido pola cidadanía e sexa eliminado dunha vez por todas. Por iso, nos vamos a trasladar a nosa proposta dende Podemos e dende Podemos Galicia, por unha banda, tanto dende organización autonómica como dende área de corrupción estatal de Podemos, donde xa se fixo, se aprobou un comunicado esta mañán para trasladarlo ao Grupo Parlamentario de En Marea, e intentaremos ampliarlo esta semana ao PSDG e ao BNG, co objetivo de registrar esta proposta de comisión de investigación canto antes, porque o consideramos vital. Isto, en esencia, é o principal que queríamos contarvos a nivel político, e despois, como nosoutros luns, queremos tamén trasladar pois outras posicións políticas e iniciativas ou posicións que temos respecto a iniciativas tanto do Parlamento como de fora do Parlamento que queremos trasladar ao Parlamento, aínda que sexan de un calado sectorial. En este caso, nos acompaña David Crespo, que é o responsable de área de mocidade de Podemos Galicia,
e que vai expoñer pois a situación dos becarios e bolseiros en Galicia e tamén unha iniciativa que queremos trasladar ao grupo parlamentar. Bueno, pois moitas gracias a todas e a todos. Bueno, para comezar, creo que está claro que actualmente estamos a sufrir unha situación de precariedade e de paro é importantísima, inaceptable tanto en Galicia como no Estado español, non? Por moito que o Partido Imputado que ir a vender unha recuperación económica que solamente chegou para as clases altas. Entón, dentro deste ecosistema de precariedade, unha das comunidades máis afectadas é a comunidade de bolseiras e de bolseiros, non? Os objetivos das bolsas, tanto as relacionadas coa universidade, cos ciclos formativos ou destas mal chamadas bolsas laborales, e sobre todo, por enriba de todo, a formación dos estudantes e dos bolseiros, pero tamén axudalos a súa incorporación ao mercado laboral. Entón, en moitas ocasións, non solamente non se cumplen estes objetivos, senón que estas figuras serven como figuras baixo as que agochar verdadeiros traballos, verdadeiros contratos, bueno, verdadeiros traballadores que non están contratados, que non están a percibir un salario digno, non? Entón, esta práctica é moi, moi utilizada tanto pola empresa privada, que aforra moitísimos cartos en nóminas, lóxicamente, pero tamén por parte das administracións públicas, non? que promoven e legitiman estas contratacións, non? E finalmente as bolseiras non denuncian por varias razóns, non? Por unha banda necesitan as referencias dos seus titores, por outra banda pois teñen promesas de ser contratadas e por outra banda ademais como son xente moi nova, pois descoñecen en moitas ocasións os seus dereitos, non? Entón este sistema se va a funcionar con total impunidade. Entón, dende Podemos Galicia, o que queremos ante todo, e por enriba de todo, é protexer os bolseiros e as bolseiras, protexer e defender os seus dereitos, e que as bolsas sirvan realmente para a formación dos bolseiros e do estudantado, non? E queremos tamén que cando unha empresa ou unha administración pública necesite un traballador que o contrate de forma legal. Entón, dende a área de mocidade estamos xa a traballar en propostas concretas, moi en sintonía coas propostas da oficina precaria, e da proposta de lei xa en trámite no Parlamento español, xa en fase de enmendas, non, como a sempre, coa frontal oposición do Partido Imputado, non? Entón, algunhas das medidas que estamos plantexando pois son, por exemplo, entregar o plan formativo previamente, que este disponible para os alumnos e para os bolseiros, de tal forma que todas as actividades sellan detalladas con detalle, coa actividade, as tarefas que van a desenrolar e cantas horas van necesitar para adquirir todas as competencias necesarias, non? Ademais, queremos establecer límites de alumnos por titor e límites de bolseiros por número de traballadores das empresas, non? Non é normal que unha empresa de 3 traballadores teña 10 becarios ao seu cargo. Entón, polo de pronto, queremos levar a Comisión Parlamentaria de En Marea dúas preguntas para que se leven o Parlamento, non? Queremos saber cantas horas de traballo están a realizar as bolseiras e os bolseiros de Galicia e cantos postos de traballo estánse a suplir de forma ilegal, non? Entón, como digo, a prioridade de Podemos Galicia é da área de mocidade, por enriba de todo, de defender as bolseiras e os bolseiros, por enriba de todo, de defender os seus dereitos e que cando faga falta un traballador ou traballadora que se contrate de forma legal. E pola miña banda, nada máis.